Moi bons días a todas e a todos. Saúdos dende esta Igrexa San Domingos de Bonaval, que acolle este espazo, este panteón de galegas e galegos ilustres. Dende este espazo cargado de simbolismo, no que se respira galeguismo, hoxe a Voz de Galicia vailles ofrecer unha emisión especial en directo a través de todas as súas plataformas. De contado imos con todo iso, cos nosos convidados. Antes ten a palabra o director da Fundación Santiago Rei Fernández Latorre, Xosé Luis Vilela. Benvidos co voso amor a Galicia. Estamos no espazo simbólico da galeguidade e hoxe, aquí, afortunadamente, somos como un elo desa cadea de boa humanidade que comezou o 25 de maio de 1891, cando todo o pobo de Santiago acompañou ao enterro aquí de Rosalía de Castro. Viñeron despois Alfredo Brañas, que tanto participara no anterior acontecemento, seguiu no 1961 o escultor da alma galega, Francisco Asorei. Recibiron estas pedras no 1967 o poeta da raza, Ramón Cabanillas. Volveu do exilio no 1984 para aquí Daniel Rodríguez Castelao. E aínda no ano 1988 viñeron tamén a estas pedras os restos de Domingo Fontán, o matemático, o xeógrafo que fixo o primeiro mapa real de Galicia. Hai unhas páxinas en La Voz de Galicia que se publicaron o 30 de maio de 1893, ao cumprirse 2 anos do enterro de Rosalía aquí, que realmente, cando unhas le hoxe, levanta toda a exultación e toda a emoción. Nesa páxina, en La Voz, cóntase, completo, íntegro, a acta notarial que se levantou no enterro de Rosalía. Alí, o catedrático de Dereito Penal Rueda Neira, o propio Alfredo Brañas, Joaquín Díaz de Rábago e máis Salvador Cabeza León dan conta de todo o que aconteceu naquela xornada que foi para a gloria de Galicia. Contanse moitas cousas. Dice, por exemplo, como empezou a busca de recursos na colectividade galega de La Habana e como despois se continuou na terra. Dice como se encomendou a Joaquín Díaz de Rábago e a Manuel Murguía buscar un espazo onde a nai da poesía galega tivese terra galega e mausoleo feito por galegas mans. E este espacio é este. O seguinte paso nese hélio desta cadea tan relevante é a Lei 5 do ano 2023 do 4 de agosto, no que se dá forma ao Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, e tamén se crea a súa fundación cun patronato presidido polo presidente do Parlamento, no que teñen sitio todos os membros da mesa do Parlamento e están tamén representadas altas institucións, a Xunta, o Concello de Compostela e tamén as universidades e máis institucións. A Igrexa está tamén representada. Nesa lei créase tamén, dase forma a unha comisión asesora na que están todos os que teñen que ver coa gloria de Galicia, as grandes institucións galegas. Está a Real Academia, está a Real Academia de Belas Artes, están as 3 universidades, están
as fundacións dos aquí enterrados e está tamén o Museo do Pobo Galego. Así que, desde aquel ano de 1891 ata hoxe, 135 anos, elo a elo, imos creando esa gran conciencia de Galicia a través de figuras esenciais. É posible, como se recolle na propia lei, de que xa non haxa máis enterramentos, pero sí que nos sobran persoas que merecen a homenaxe do pobo de Galicia. Así que para nós, pero especialmente para todos os que van vir detrás, o que queremos con este acto, con este falar sobre este sitio simbólico de Galicia, é que continúe para as seguintes xeracións. Moitas grazas e que os nosos ilustres nos iluminen. Grazas ao director da Fundación Santiago Rei Fernández Latorre, xa mencionaba el esa lei 5/2023 do 4 de agosto, que vai ser a protagonista desta primeira parte deste foro que, como lles dicíamos, estamos emitindo en directo a través de todas as canles de La Voz de Galicia. Imos falarlles do proceso que se chegou para constituir esta fundación, cos voceiros dos tres grupos parlamentarios que nese momento acadaron ese consenso, así que voulles pedir aos tres que me acompañen por aquí: Pedro Puy, Partido Popular; Ana Pontón, Bloque Nacionalista Galego; Luís Álvarez, Partido Socialista. Un aplauso para os tres. Preservar todo isto como símbolo de identidade, garantindo esa continuidade histórica, son as bases sobre as que se sustenta, non, esta lei. Daqui imos falar moito con vostedes nesta primeira parte do foro. Quixera saber, en primeiro lugar, como se conseguiu artellar este acordo, non, sólido, para garantir por unanimidade que isto iba a sair adiante. Como o lembran? Eu personalmente o lembro como unha tarefa moi grande, simplemente coa mención das institucións e persoas que participan, pois tes unha idea do complexo que foi poñer de acordo e que todo o mundo estivese satisfeito no ámbito político, no ámbito institucional, onde houve unha unanimidade, pero tamén no ámbito social, coa Igrexa, co Concello, coa Real Academia, co Consello da Cultura, co Museo do Pobo Galego, cos patronatos das fundacións das persoas que están aquí representadas. E iso fíxose, foi posible, eu creo, gracias a dous ingredientes. O primeiro foi moita xenerosidade, moito diálogo, e o segundo creo que foi o tempo, non ter presas. Nós tiñamos moito interese en que se, de alguma maneira, se resolvese o problema do estado do Panteón, que era un estado que necesitaba un impulso que non podía ser máis que colectivo, tanto institucional como social, pero eso só se podía facer poñendo todo o mundo de acordo. É dicir, o ánimo non era ni siquiera de consenso, era de integración de toda a xente que tiña algo que decir no Panteón. E finalmente, bueno, pois conseguiuse non sin tempo, pero sí con moito diálogo, que creo que unha solución moi satisfactoria a través dunha lei que o que marque un camiño para que a partir de agora os responsables das institucións, das fundacións, da Real Academia, do Museo, etc., pois teñan a capacidade de que isto siga representando o que é, porque isto é unha xoia, é unha xoia que ten un simbolismo espectacular, tanto pola súa ubicación, ás portas da cidade bella de Santiago. O propio edificio recolle a historia de Galicia de boa maneira, a peregrinación, a desamortización, os conflictos da Igrexa e do Estado, é dicir, todo está aí desde o principio hasta o final. Creo que xa, por suposto, polas persoas que están aquí soterradas, mesmo pola arquitectura, non? Que ten barroco, ten gótico, é dicir, é un símbolo excepcional que ademais xurde da raíz, non é como outros símbolos nacionais que teñen que ver con actuacións
públicas, non? Como é o caso, por exemplo, do Panteón de España, foi impulsado desde a propia Corona, aquí xurde, digamos, do povo directamente, e finalmente, bueno, pois estamos diante dun espacio espectacular porque aquí non hai militares, aquí non hai gobernantes, aquí están as 9 musas clásicas, cicais menos a da música e a do baile, representadas neste espacio, e polo tanto tempo e integración fixeron posible unha lei que abre un camiño que ora a sociedade lle toca percorrer para que isto siga representando a esencia da galeguidade, que é realmente o que representa o Panteón. Que outros elementos engadiría? Ana Pontón, xenerosidade, diálogo? Bueno, eu, primeiro moi bo día a todos a todas, moitas grazas polo convite, por estar aquí, por esta iniciativa que nos permite poñer en valor. Creo que un elemento que o mellor as persoas que estamos aquí coñecemos, pero que se fixéramos unha enquisa, creo que a inmensa maioría do pobo galego descoñece que temos un panteón de galegos e galegas ilustres, e isto creo que non pasa por casualidade, sino que tamén ten que ver ca propia historia do panteón, que ao longo da súa existencia pois permaneceu máis tempo coas portas pechadas que coas portas abertas, e quizáis ao longo destos anos pois faltou o impulso político institucional necesario para que este símbolo, que é un símbolo de Galiza, que é o noso panteón nacional, realmente fora recoñecido polo conxunto da poboación, e tamén como un lugar que nos une e nos identifica como galegos e como galegas ante o mundo. Eu agora estaba escoitando a Pedro e efectivamente hai elementos que vamos a compartir, non? Porque isto levou moito tempo, non? Houve moito diálogo con, eu creo que elementos moi diferentes representativos da nosa sociedade, pero eu tamén teño a convicción de que chegamos aquí gracias a que houve sempre un impulso social en defensa do panteón como un elemento de identidade colectiva, non? E que aí digamos, ao longo da súa historia e sobre todo, digamos, na parte que eu máis podo coñecer, que nestos últimos anos houve sempre unha pulsión porque o panteón tiña que estar en condicións dignas, non? E aí eu creo que houve iniciativas que naceron da sociedade civil, desde a propia Elga, non? A entidades como a Fundación Galiza Cultura, ao propio Consello da Cultura, que tamén, pois, nun momento dado deu un paso adiante para dar un debate en torno a como estaba o panteón e cal debía de ser un elemento tan importante como é este que hoxe nos acolle. E logo eu creo que tamén había un pouco a convicción entre todos os grupos políticos en que tiñamos que darlle unha solución a este espazo, porque é certo que cando hai unha sentenza, non, que aclara, digamos, o litixio que había entre o Concello e o propio Arzobispado, de repente este é un espacio que cambiou a súa configuración, porque o Panteón naceu pois como un espacio laico, non? De feito, pois hai que lembrar que Rosalía foi enterrada aquí por un impulso popular, pero naquele momento a Igrexa non estaba de acordo con que se utilizara este espazo para enterrar a Rosalía, e parecía que había unha certa lógica, non, en que este espazo, que foi un espazo que nace desde o ámbito civil, non, de impulso ao recoñecemento pois de Galiza na súa propia identidade, volver a ter ese papel. E eu creo que aí pois todos e todas fomos trazando, non, e recollendo ese elo, e creo que nese sentido todo ese impulso social pois tamén nos permitiu chegar a este punto de consenso, bueno, que non deixa de ser non un punto final, sino eu creo que un punto que ten que trazar un novo horizonte para este panteón, en da que creo que despois poderemos falar seguido, non? un pouco máis, non? Eu si quixera resaltar que durante a tramitación para nós había varios aspectos que eran importantes que quedaran. Un era o propio nome, non? Que fixemos un cambio a respecto do que históricamente se lleveu chamando, que era Panteón de Galegos Ilustres, non? E pois a nós nos parecía que era importante que acabar coa invisibilidade das mulleres, e moito máis tendo en conta que quen inaugurou este panteón foi precisamente unha muller que foi Rosalía de Castro. Logo outra cuestión que era ese carácter civil e laico de un espacio aberto ao conxunto da cidadanía e que realmente poida irradiar valores nos que todos e todas nos podamos sentir identificados, non? Desde a defensa da nosa lingua, da nosa cultura, da nosa identidade, pero tamén pois da democracia, dos valores avanzados, que creo que ademais todas as persoas que están aquí enterradas loitaron precisamente nesa dirección, e creo que é unha guía nestes momentos que temos que seguir. Cales foron as claves, o xuizo de Luís Álvarez para conseguir ese consenso? Bueno, é moi complicado reducir en tan pouco tempo o que é un proceso de casi 2 séculos, non? Con respecto á titularidade deste edificio.
É posiblemente unha imprudencia e unha simplificación excesiva o que vou dicir, pero creo que hai dous fitos importantes, un a partir do 2011, cando despois dun litixio entre a Igrexa e o Estado, o Consello da Cultura Galega, naquele momento presidido por Ramón Villares, eleva unha proposta para que sexa o Parlamento de Galicia o que de alguna maneira tutele este edificio, e outro, desde que se logra ese consenso ao que fixo referencia antes Pedro, por tanto tampouco vou a incidir nel, o que se refire á tramitación parlamentaria. E con respecto á tramitación parlamentaria, que entendo que é o que máis nos toca directamente ás tres persoas que estamos aquí, eu o lembro como un proceso relativamente sinxelo, tendo en conta a enorme trascendencia que tivo esa lei para este pabellón e para a Galicia inteira, toda vez que creo que existe unha unanimidade absoluta en considerar este edificio como un símbolo identitario de Galicia, non? O decía Pedro antes, está aquí enterrado todo o que representa a cultura con letras mayúsculas de Galicia, ou prácticamente todo. En todo caso, supoño que faremos máis despois, pero unha vez que todos fomos conscientes da importancia do que tiñamos entre mans, a tramitación dentro do Parlamento de Galicia creo que foi o máis sinxelo de todo este proceso, porque concitar esa unanimidade, ese consenso en torno ao edificio, por parte de todas as asociacións, entidades e institucións implicadas directamente nel, creo que foi un traballo impagable dunha complexidade enorme e que tamén se debe poñer en valor. Eu entendo que o culme de proceso que é a aprobación da lei pode ser un fito, e de feito creo que o foi, sobre todo polo procedimento, que faremos despois unha cousa moi singular dentro do Parlamento de Galicia, non só un acordo unánime para tramitar a lei por un procedimento de urxencia, sino de lectura única, que é un procedimento nada pacífico en xeral, non sei se despois teremos tempo, pero que en este caso sí que foi así. E creo, insisto, en que todos fomos conscientes da importancia que ten este pabellón, da importancia que estábamos facendo, pero sin quitarlle importancia á tramitación parlamentaria, que parece que estou facendo de menos o que estamos representando aquí. Creo que o importante, o verdadeiramente complexo, foi todo o que se fixo antes. Fala de que foi sinxelo, non? Pero dicía tamén Pedro Puig que foi complexo tamén en moitos A aspectos. aprobación da lei foi sinxela. Nesa fase final. Creo que incluso máis que fose por leitura única, eu creo, desde logo, non recordo que haxe moitas leis que fosen firmadas e registradas polos tres grupos, non? Sí. Se me permites, casi en período preelectoral. En período preelectoral, ademais. Que eso fai todo máis complicado. Pero bueno, é verdade que aí o que había era un traballo que viña de lonxe, incluso, ao final é feliz, polo tanto tal, pero houve moitas disquisicións previas, non? Por exemplo, a lei define no artigo 1 que isto é un símbolo de Galicia. Nós temos unha lei de símbolos. Houve un momento no que se plantexou reformar a lei de símbolos. Pero tocar a lei de símbolos tamén era un problema. Entón, decidiuse facer unha lei onde se instaura un cuarto símbolo que non está na lei de símbolos, non? O tema do nome, efectivamente, o tema de nome había moitas propostas. Había a proposta de manter, había a proposta de manter o nome original por ser histórico, había a proposta de facelo o Panteón de Galicia, había outra proposta que ademais coñece ben a alguén que vai intervir despois, que era Panteón da Galeguidade. É dicir, había varias propostas e ao final, houve un acordo onde efectivamente se mantén o nome tradicional actualizado coa realidade de que efectivamente probablemente a galega máis ilustre historia está aquí e polo tanto hai que facer unha mención, non? Quero dicir que houve moitas pequenas cousas. Moitos puntos de discrepancia ou non, como lembrades? Bueno, creo que máis que puntos de discrepancia, que evidentemente creo que cada grupo, se fixera unha lei, faría unha lei diferente. Pero sí que creo que houve varios elementos aos que lle dedicamos certo tempo, porque xa eran debates que non naceran na lei, non? Sino que viñan un pouco de atrás. Un deles era se neste espacio tiña que haber máis enterramentos ou non, porque eso, bueno, pois pode ser un elemento que xenere bastante conflictividade en relación cos nomes e mesmo coa propia configuración como un panteón histórico, non? Que en certa maneira creo que recolle unha parte moi pequena do que é a historia de Galiza, pero sí moi significativa desde o punto de vista de que
moitas das personalidades que están aquí o que traballaron sempre na conformación, non, de Galiza e a súa identidade, non? Nun debate pois moi vinculado, non, a todo o que tuvo que ver co rexurdimento, non, con todos os movementos políticos, sociais que veñen detrás e que en certa maneira simbólicamente pois pode pechar, non, Castelao na súa configuración, na defensa dos intereses de Galiza, non, que creo que, bueno, pois que aí hai un elo, non, que une unha etapa histórica que é moi singular e que en certa maneira, bueno, pois nos leva ao momento actual. E eu creo que nese sentido tamén, ao final, entre todos e todas chegamos á conclusión de que era moito mellor que isto quedara pechado na lei, aínda que as leis nunca quedan pechadas, non? Porque calquer maioría parlamentaria pode modificar unha lei, pero é certo que tocar unha lei que nace da unanimidade de todos os grupos, sin ter esa unanimidade, tamén legalmente podese facer, pero políticamente creo que xenera moitos máis problemas, e por lo menos podemos decir que este debate, pois, nunha década, por lo menos supoño que estará pechado, o futuro nunca sabemos cal será. Pero sí que creo que polo tempo que dedicamos a esta lei é evidente que houbo problemas, non, na súa articulación, e eu creo que sobre todo a expectativa que temos que ter é cal é o desenvolvemento da lei, porque é certo que a lei recolle o Panteón como un símbolo, recolle a creación dunha fundación, pero tamén hai unha parte máis executiva que aínda está por desenvolverse, non? Unha é a propia cesión deste espacio á fundación, que nos entendemos que ten que ser unha cesión prolongada, que tamén permita que o Panteón teña unha intervención que dignifique todo o que representa e as personalidades que están aquí enterradas, non? Hoxe miramos aquí, vemos que ten algúns problemas de humidade, pero tamén creo, bueno, pues que falta esa parte, non, de como proxectar o que significa este panteón á sociedade, que é o que lle dá sentido á súa existencia e onde pues, nós tamén creemos que hai un traballo importante que facer. Sí. Eu, con respecto á tramitación, que era o que se nos preguntaba, a verdade é que a lembro con agrado. A lembro con agrado porque é verdad que se fixeron algunhas aportacións, algunhas meramente técnicas, o mellor de mellora da redacción do propio texto e outras evidentemente de máis calado, non? Pero creo que sobre todo o que fomos capaces, porque non creo que sexa o momento de facer unha relación de que modificacións se propuxeron e cales se aceptaron e cales non, creo que o importante é resaltar, como dixo antes Pedro, que se registrara esa lei por parte dos tres grupos parlamentarios, esa unanimidade é algo extraordinario. Realmente creo que nos días que vemos hoxe en día casi é algo impensable que se chegase a ese acordo en época efectivamente preelectoral, pero porque todos os grupos parlamentarios presentes en aquel momento no Parlamento de Galicia entendíamos que era moito máis importante dotar desa estabilidade a esta figura simbólica de Galicia que as diferencias que puidéramos ter, os intereses políticos que puidéramos manifestar para impedir de alguna maneira que esa lei salise adiante por unanimidade. Registrada por os tres grupos parlamentarios por un procedimento, ademais, como decía antes, nada pacífico como é de lectura única, porque é unha cuestión que se utiliza ás veces por un goberno con suficiente maioría absoluta para evitar debates excesivos na tramitación da lei. Ese debate foi previo, ese debate foi un debate amable, ademais, sin ningún tipo de crispación, e, polo tanto, eu quero poñer en valor esa capacidade que se pode amosar ante problemas ou realidades importantes para a Comunidade Autónoma de Galicia, como se fixo en aquel momento por parte dos tres grupos parlamentarios. E unha última cousa, creo que, como decía antes Ana, a lei introduce suficientes garantías e hai unha cuestión que ás veces pasa desapercibida, porque é verdad que hai que estar no momento do debate e despois no desenvolvemento, non? Que é a introducción dunha maioría reforzadísima para a toma de determinadas decisións. Estamos a falar de que a lei prevé que, no caso de que non exista un consenso, hai que ter unha maioría de 3/4 partes, é dicir, o 75%, para facer unha serie de actuacións. E iso é unha maioría que existe en moi poucos textos legais, incluso no mundo adiante, non só en Galicia, non? E, por tanto, reforzamos, como decía Ana, para estabilizar o que se vai a facer con este pabellón e garantir que, de alguna maneira, ningún vaivén político en algún momento determinado poida revertir o que nun momento como foi esa tramitación de lei se fixo con unanimidade. Eu son unha cousa que además eu creo que todos tiñamos un pouco a concepción de que o facíamos agora ou isto
podería non haber outro momento propicio para intentar buscar unha solución para o Panteón, que é certo que levaba varias décadas con conflitos, nunha situación pois que non era a situación adecuada para unha institución destas características e que a veces, pois, aínda que o 100% do que tú non sei se o 100% do que tú consigues, é moito mellor abrir un camiño, que creo que nos dá unha perspectiva de dignificación para este espacio e que sabíamos que se o botábamos a perder podría pasar moito tempo hasta que se volveran a dar as condicións para poder chegar a unha situación así. Bueno, foron artífices, non? Como voceiros nese momento parlamentarios das tres forzas políticas, agora algúns de vostedes noutras competencias, noutras responsabilidades, xa sin mirar sen botar esa mirada ao pasado, botando ao futuro, con este punto de partida, que futuro lles gustaría? Bueno, eu como premisa, que como se acaba de dicir por Luís, hai unha blindaxe na propia lei de que isto foi por unanimidade aunando moitas vontades e que iso debe de seguir así para o futuro. Entón, todo o que se faga debe ser por acordo e consenso, non? Efectivamente, aquí houve cesións por todas partes. Nos debatimos incluso iniciativas para expropiar, non? O recinto e ao final acadouse un consenso por todas as partes que creo que marca o camiño a seguir. De forma inmediata, eu creo que o primeiro e máis inmediato é poñer en marcha as cousas materiais. Cando concebimos a lei do Panteón, e quero resaltar isto, que non sempre se fai, tiñamos todos unha percepción de que este espacio tiña que ser un espacio de especial recollemento e de que aquí, incluso por precedentes, nunha etapa na que aquí houve actividades claramente inapropiadas para o lugar onde repousan Castelao, Rosalía, Brañas, etc., que isto tiña que ser un espacio de recollemento. Entón, na lei, e aí foi conversas con varias administracións locais, o Concello de Santiago comprometeuse a ceder e, polo tanto, a formar parte do Panteón unha parte circundante na parte colindante coa propia igrexa no exterior, que tamén é Panteón, co cal se podía xogar coa doble, digamos, funcionalidade de dous espacios, un máis, digamos, para actos menos protocolarios, se se quere, ou menos de carácter non reservado, non me sai a palabra exactamente, pero, bueno, por lo menos actos respectuosos, co que significa o espacio, e fora, pois, ter un espacio onde, digamos, poder haber máis liberdade no que eran as manifestacións de carácter social ou político, Eso está sin facer, eu creo que sería bon, de maneira que cando se poña en marcha todo o que é o Panteón, pois a xente sexa consciente de que hai unha parte que é esa involucración do Concello que tamén forma parte do Panteón e que mesmo pode ter elementos simbólicos no día en que tal. Segundo, evidentemente, como xa dixo, o propio edificio. A Xunta fixo un esforzo. O interesante deste edificio é que forma parte dun conxunto, ademais a mí tócame hasta casi familiarmente, porque isto era efectivamente propiedade municipal, todo o que é a zona conventual. Foi no ano 76 cando se fixo a cesión ao Museo do Pobo Galego do recinto conventual, claro, hai unha disposición incluso adicional na que se lle encarga ao Museo do Pobo Galego como titular, digamos, durante pouco tempo, a alcaldesa, dentro de pouco hai que pensar en renovar a cesión ao Museo do Pobo Galego, tal maneira que o que é a xestión inmediata das portas, de abrir, dos horarios, etc., fose do museo, co cal se reforza o propio museo e o que é un conxunto histórico-antropolóxico, eu creo que único tamén, en Galicia, e en moi poucas partes coinciden estas dúas cuestións. Entón, eu primeiro avanzaría no material, por acabar de poñer deberes, a Xunta, conselleiro, pois igual que axudou a rehabilitación do que é o conxunto conventual, pois ten que empezar a pensar en facer unha boa inversión no mantemento deste recinto, entre outras cousas, para que os que estemos aquí teñamos menos dificultades para falar polo frío que fai e que casi nos dá tiriteira. Entón, isto é o primeiro, inmediato. Eu penso que isto é o material. E desde o punto de vista
digamos, de actuacións. Creo que o presidente do Parlamento está impulsando todo, porque se lle puxeron moitos deberes ao Parlamento, desde a constitución da Fundación que xa está feita, a constitución do Consello Asesor que xa está feito, e agora o que tocan son os regulamentos de usos e de distincións, que son os dous que prevé a lei, e iso pois serían os seguintes pasos. E a partir de aí, ou en parello a iso, o que hai que empezar a dignificar isto, como hoxe estamos facendo con este acto moi ben pensado e organizado pola Voz, que xa dá a coñecer ao público que isto está aquí, que está aberto, que se pode visitar e que é un lugar moi especial, moi único e que nos representa a todos, non? Por tanto, hai que traballar tanto no material como no regulamentario e sobre todo poñer en marcha o recinto. Baixo esa premisa, non? De dignificar aínda máis este espazo, que sería o prioritario. Bueno, prioritario é, creo que acabemos os mandatos que nos dá a lei, e hai unha parte que é a cesión deste espacio á Fundación, que me parece que é a primeira cuestión, non? Porque se o espacio non está cedido á Fundación, a Fundación pode existir como ser, pero non sería máis que un ente abstracto. Polo tanto, me parece que aí, bueno, pues, canto máis se poda acelerar esa tramitación, que sabemos que a veces as xestións administrativas son moito máis longas dos que nos gustaría, pois eu creo que esa é a primeira cuestión. A partir de aí, penso que é evidente que este espacio necesita ser rehabilitado, non? Que ten algúns problemas, bueno, que se ven agora aquí coas humidades, non? Mesmo a propia porta da entrada, pois me parece que necesita, non? Pois unha renovación. E logo, a parte máis importante, que este sexa un espazo que utilicen os galegos e as galegas, porque o que lle dá razón de ser o Panteón é que a cidadanía do noso país coñeza a súa historia, non? O vexa como ese símbolo nacional, igual que son pois, a bandeira, o escudo ou o himno, e que sexa tamén un lugar que irradie os valores que nos trouxeron hasta aquí, non? Pois valores como os que representa Rosalía, de defensa do idioma, de feminismo, pois dunha muller rompedora co seu tempo, non? Pois a defensa da nosa cultura, da nosa identidade a través de personalidades, pois eso, desde a escultura até a poesía, ou unha figura como Castelao que evidentemente trascende, non? O que é o cultural e xa nos leva pois a unha dimensión moito máis política da defensa de Galiza. Eu creo que ademais nun momento como este, pois que o Panteón se coñeza nas escolas, non? Que poda ser un lugar visitado, que se difunden esos valores, eu que creo que nos vai a reforzar como galegos e galegas nun momento moi convulso no mundo, que nos fai moita falta. Sí, bueno, básicamente dúas liñas fundamentais de acción. Unha delas sobre xa que se fixo incidencia, que evidentemente rehabilitar, restaurar e rehabilitar este edificio, facer o mantemento, porque todas as partes de procedementos administrativos teñen a súa complexidade e evidentemente acaban sendo hasta un atranco no que hai que facer, non? Pero creo que hai que tamén plantexar que se fai con este pabillón cara ao futuro, como se convirte efectivamente nun elemento identitario. Todo o mundo coñece o himno, todo o mundo coñece a bandeira, todo o mundo coñece o escudo, non todo o mundo coñece o Panteón de Galegas e Galegos Ilustres. E, polo tanto, hai que poñer en valor, hai que dar a coñecer. Eu, con permiso pola miña de formación profesional, creo que hai un elemento importante que, ademais, tamén foi xa proposto a Fundación, que a partir deste momento debe tomar o control de os usos e honras deste pabillón, pero meter este pabillón na sociedade. É unha forma de meter na sociedade, evidentemente, como calquera outra cousa, as malas e as boas, é metela no sistema educativo. É dicir, este pabillón ten que estar presente nas escolas. O alumnado de toda Galicia, igual que ven ao Museo do Pobo Galego, agora pode vir aquí. Antes non se podía nin vir os escolares, nin vir a sociedade civil en xeral, porque había unha limitación moi estricta en canto ao uso. Esa limitación desapareceu. Agora lle toca á Fundación establecer os mecanismos axeitados para poñer en valor todo este edificio, que sexa conocido, que sexa identificado, que sexa un símbolo máis de Galicia e, sobre todo, que sirva para proxectar ese valor de identidade, de diferenciación, no bo sentido da palabra, que temos os galegos con respecto ao resto das comunidades autónomas, pero poñer en valor todo eso forma parte do que se debe facer a partir deste momento. A parte de conservación xa se encargarán os técnicos, ás veces, conselleiro, é unha cuestión tamén de dotación económica, evidentemente, eso o sabemos todos, pero o outro forma parte dunha vontade decidida de impulsar o pabillón.
Bueno, pois de futuro, o fío... Simplemente, a previsión económica, señor Conselleiro de Cultura, ven de outra banda. Na lei... Xa, non era unha cuestión política, era digo, unha cuestión económica. Estaba falando do que decías ti de xeneración profesional. No Consello está o Conselleiro de Facenda. É dicir, que o Conselleiro de Facenda forma parte do Consello Asesor, entre outras cousas, para que a través dos orzamentos do Parlamento ou da Consellería de Cultura pois se podan acometer as actuacións necesarias que evidentemente van a ser custosas tendo en conta o valor patrimonial e a dificultade de actuar en edificios como Dicíalles que imos levar este fío de futuro co que falamos con vostedes neste último tramo deste coloquio para falar de futuro precisamente na segunda mesa que nos vai seguir agora neste foro. Agradecerlles os tres, darlles os parabéns por ese consenso acadado que rematou na constitución desta lei e o noso agradecemento por acompañarnos hoxe aquí. Luis Álvarez, Ana Pontón, Pedro Puy, pídolles para os tres un aplauso. Grazas aos tres. E de contado imos continuar falando, como lles decíamos, de futuro, do que todo isto está chamado a ser, co presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices. Un aplauso tamén para él. Espera. Imos esperar un momentiño para acabar de colocar... para colocar esta mesa. Pero li. Xa pode acompañarnos por aquí con Goretti San Martín. Un aplauso tamén para ele. Imos compañendo esta mesa. Alcaldesa de Santiago de Compostela. O conselleiro de Cultura, José López Campos, e tamén Daniel Lorenzo, que é o vicario xeral do Arcebispado. E imos por aquí, o presidente por aí. Sí, aí sentado, a alcaldesa por aquí. Imos colocarnos por aquí. Sí, a ver. Sí, vale, perfecto. Colocamos o presidente do Parlamento aí no centro da mesa, se lles parece. Perfecto. Aquí o conselleiro, a alcaldesa, o vicario xeral do Arcebispado. Grazas aos catro tamén por acompañarnos. Poden tomar asento, claro. Vale. Grazas por... Deixame a miñas notas. Por hoxe acompañarnos para falar de todo este proceso, sobre todo das súas expectativas de futuro, da Constitución, non só desta lei, senón o que está todo isto chamado, como actores tamén protagonistas desta fundación, e falamos precisamente do significado, non? E do simbolismo deste espazo. Como resumirían o que representa todo isto, presidente? Bueno, primeiro, a ver se escoita algo mellor, porque temos aí un pequeno problema de non sei se debe ser do eco ou a mellor que algo está aquí acoplado, temos un pequeno problema aí, pero ao mellor se grito, falo un pouco máis alto, ao mellor se me entende, se enténdese ben, perfecto, entón a cuestión vamos ter que falar todos un pouco máis alto. Bueno, pois eu o primeiro agradecer que a xente hoxe este aquí acompañándonos neste acto que eu considero que é un acto moi importante porque é por en valor algo que costou moito, vamos a decir, desatascalo e que eu por eso agradezco que tanto a Voz de Galicia como a propia Fundación déramos este paso de divulgar todo o que foi este proceso. Claro, con respecto a que simboliza este espacio, home, pois eu creo que o podíamos definir en tres palabras, non? Identidade, cultura e memoria colectiva. Eu penso que isto define o que pode ser o simbolismo deste espacio. E tamén un símbolo de concordia. E aquí coinciden pois moitas opinións, moitas diferencias, pero ao final se ten que buscar unha concordia entre todos. Para iso é unha das filosofías coa que nace tamén o do Panteón. Nunha palabra, podíamos decir, este espacio nace como fraternidade galega. Podíamos adoptar este... E despois ten unha parte moi relevante, que é a custodia e
da memoria e da identidade de todas aquelas persoas que fixeron tanto por a nosa cultura, por a nosa lingua, por a nosa identidade. Eu, en definitiva, penso que este espacio aglutina un dos aspectos máis relevantes que é a nosa identidade, a nosa historia, e saber tamén como temos que honrar a súa xente que fixo tanto por a nosa comunidade. Eu definiría así como primeira entrada. Ben, pois moi bo día tamén, obrigada tamén polo convite e pola organización. A verdade é que eu recollo as palabras que tamén dixo o presidente do Parlamento, identidade, cultura, memoria colectiva. Uniríalle a iso, eu creo que algunhas cuestións que son absolutamente fundamentais, que é orgullo e futuro. Porque é absolutamente imposible que un pobo avance, que un pobo consiga outros logros sen mirarse no feito do pasado e sen recoñecer as grandes persoas, as persoas ilustres que no pasado foron guía, que no pasado foron e iniciaron procesos fundamentais, no caso de Rosalía de Castro, para recuperar a nosa lingua, para recuperar a nosa cultura e chegando a ser un símbolo popular de todo o noso país, de toda a nosa nación. Conseguir facer iso con dignidade é o que significa este panteón. Eu creo que é moi importante que sexamos capaces de convertelo nese símbolo a que teñen que vir todas as persoas. Eu lembro cando era pequena, vir ao Museo do Pobo Galego era obrigado, era algo que se facía na escola, nalgúnha vez, unha ou varias. E viñamos para encontrarnos coa nosa cultura, coa cultura tradicional, co que significaba, cos distintos procesos produtivos e con oficios, profesións que eran fundamentais. Que a iso poida acompañárselle nunha visita a partir do alumnado un coñecemento que ten que ser de quen está aquí soterrado e soterrada, porque coincido co que se decía na mesa anterior, isto é algo que descoñece moita parte, unha boa parte da poboación do noso país, desde logo unha parte moi relevante da infancia e da mocidade, e tamén de xente que nos visita, e Santiago, que é un lugar de acollida, tamén pode facer moito por esa popularización para as persoas que chegan aquí e que coñezan eses referentes. E só coñecendo, pois, con orgullo, quen tripou tanto o país como Fontán, quen foi poeta excepcional, que cantou a nosa raza, quen foi grandes figuras do noso pensamento, escultores que realmente conseguiron tamén unha popularización moi importante da súa obra, e, sobre todo, ese grande político, ese grande tamén ilustrador, ese grande tamén escritor que foi Castelao. Sen ese coñecemento do que son as figuras de atrás, é imposible que digamos que podemos escribir o noso porvir, escribir o noso futuro. E por iso creo que é importante recoñecer, mirar e ter aberto esas portas á memoria histórica colectiva para podermos avanzar como sociedade e como pobo. Que visión ten o conselleiro deste espazo cargado de tanto simbolismo? Bueno, eu primeiro agradecer o convite unha vez máis. Creo que é unha oportunidade extraordinaria de poder debater, ademais poder mostrar os nosos puntos de encontro tamén en moitas cuestións relevantes. Agradecer a todos os que tiveron a ver en arrouparnos nesta mañá, algo fría, como decía Pedro. A verdade é que deixamos a chuvia, pero non deixamos o frío. Estamos no mes de febreiro, polo tanto, este é o noso clima de verdade, o clima galego, pero que nos acolle para poder aproveitar esta oportunidade como fixeron os anteriores que nos anteceron a usar a palabra, para facer un pequeno repaso, unha pequena historia deste percorrido e, sobre todo, para poñer en valor o conseguido. Eu, aparte de suscribir, por suposto, creo que foi un gran éxito político e social estar hoxe aquí, o que nos trouxe hasta aquí. Eu creo que tiñamos unha responsabilidade. Existía no seu consciente colectivo unha débeda cos nosos ilustres. Sabíamos que non tiñamos estado á altura do legado que eles nos deixaron. Sabíamos que as institucións debíamos de camiñar cara a un entente, cara a un espacio de concordia, de entendemento, que non era sinxelo, e aquí se dixo anteriormente, non houbo que renunciar a determinadas posicións que a veces de partida parecen difíciles, parecen complexas,
pero que isto, como todos os grandes acordos, ao final se consigue con moito diálogo, a veces eu creo que con discreción, importante, aquí se falou tamén, non, desas conversas que permitiron chegar con unha lei xa moi moldeada, moi debatida, non, en lectura única, e sobre todo con intelixencia política, non? Eu aquí sí que me gustaría facer un pouco, ser un pouco corporativista, non? Creo que nun mundo que tamén se comentou, onde parece que todo é complexo, todo é difícil, todo nos quedamos sempre ca parte negativa ou retos non superados, debemos de poñer en valor tamén aquelas cuestións que consiguen unirnos, non? E que consiguen facer que ao final subamos chanzos e consolidemos os pasos que damos para poñer en valor os símbolos realmente que nos unen, non? E este caso creo que o exemplo deste traballo, que foron décadas, que foron moitísimos anos de retos incumplidos, que a veces de fracasos, de frustracións, que eu entendo de moitas persoas que participaron neste proceso, bueno, pues hoxe se ven finalizadas ou se ven continuadas no día de hoxe, pero tamén creo que nos debemos de acordar de todos aqueles que, bueno, puxeron o seu grado de area, non? Que foron construindo a realidade que hoxe nos permite chegar a un acordo e que nos permite empezar a pensar, non? De que maneira temos que, cales son os novos retos, como temos que poñer en valor este espazo, este gran símbolo de Galicia, e sobre todo facelo dende, bueno, pues as ensinanzas que nos fixeron os nosos ilustres, non? Esa concordia, esa intelixencia colectiva polas que nos caracterizamos en Galicia, non? Ao final, ese sentidiño que nos vai a permitir, eu estou convencido, que as 4 institucións que hoxe representamos ou estamos representadas directamente na constitución deste padroado, o arcebispado, o Concello, o Parlamento e a Xunta de Galicia, construamos colectivamente ese proxecto común, que é un proxecto de todos os galegos. E aquí temos moitos retos, que seguramente despois falaremos deles, non só da parte arquitectónico-constructiva, que tamén, senón de como conseguimos esos obxectivos, de poñer en valor e dar a coñecer todo o gran patrimonio que temos aquí. Que valor destacan dentro do arcebispado? Ben, para nós era tamén un reto, sobre todo tamén era un horizonte no que agardábamos que se chegara a producir. É dicir, levábamos anos, incluso con algún contacto con membros do Parlamento de Galicia, interesados en que efectivamente se avanzara para que este espazo verdadeiramente poidera cumprir a súa función. Era evidente que como estaba non estaba ben, e que procurar que isto se viviera dun modo distinto e verdadeiramente poidéramos falar dun signo e dun elemento que fora verdadeiramente representativo para Galicia, necesitaba o concurso, o consenso de todos, senón era inviable. Nos procurábamos, por exemplo, a colaboración sempre co Museo do Pobo Galego, que cando viñan grupos de estudiantes podían acceder desde o propio espacio do museo a este edificio, ao que é a igrexa de San Domingos de Bonaval, pero, de feito, o día que se firma a constitución da fundación, abrimos a porta principal. Esa porta nunca debería haber permanecido pechada por décadas. Como vai a ser unha referencia un lugar pechado? É imposible, non ten ningún sentido. Por iso, nese momento e de forma inmediata, con independencia de que teñamos que seguir traballando para que todas as previsións da propia lei e do estatuto da fundación se vayan ordenando adecuadamente e que podan ter toda a súa expansión, era necesario abrir as portas de entrada. E o que este espacio significa o recolle o mismo preámbulo da lei con unha referencia que fai ao discurso Alba de Grolla de Castelao. Nese momento, no 48, creo recordar, só estaban soterrados aquí Rosalía e Brañas. Pero Castelao di, vou lerlo que tal cual está, porque creo que foi verdadeiramente un acerto dos legisladores cando fixeron esa referencia, e que
é perfectamente adecuada e incluso creo que casi fundante, indica a relevancia deste espacio. De Panteón honrando as nobres dignidades e os fortes caracteres que deu Galiza no decorrer da súa historia. Seguro Alfonso Daniel non pensaba que iba a estar aquí, pero a referencia é clarísima. Este panteón é os que están e todos os que poderían estar ao longo da historia. Eu agradezo á alcaldesa cando me honrou co agasallo de Alba de Gloria, porque me permitiu ler unha e outra vez ese discurso. E aí aparecen unha ringleira de personaxes ao longo da historia, desde moi antigo hasta os míticos e os históricos propiamente, que eso é realmente algo que si queremos poñer en valor, o que somos como pobo, o que nos permite decir sin despreciar a ninguén, pero tampouco sin ser menos que ninguén, que temos unhas referencias moi poderosas e moi potentes para poder, con orgullo, significarnos na condición de galegos. Deixennos algunhas propostas, as súas, cales serían algunha mención para dinamizar este espazo? A ver, hai cuestións que son fundamentais, creo eu, como está todo por facer, calquera cousa que se faga o prioritario? O prioritario, hai unha cuestión que ten que ver con rehabilitación do espazo, está claro, o espazo ten que estar en bo estado, iso significa, ao final, orzamentos, como se dicía antes, pero logo hai outras cuestións que a xente saiba quen está aquí soterrado, que a xente coñeza a súa historia, que se faga esa divulgación a través do sistema educativo, a través de todas as persoas que nos visitan, para que a xente veña ao Panteón e para que coñeza cales foron os feitos que honraron a esas persoas. Eu creo que hai un grande descoñecemento sobre as persoas que están aquí soterradas, sobre o que significan. Fora da figura de Rosalía, que transcende, mesmo a figura de Castelao, en algúns espazos, en algúns sitios, non se sabe quen é, que hoxe consigamos ter ese espazo tamén, Rosalía de Castro Aeroporto, Estación Intermodal Castelao, pero que a todo iso vayamos acrecentando cales foron o seu significado, cal é a súa mensaxe, cal é a súa obra, e que a partir deso isto se convirta nun espazo de dinamización que se popularice. Como moi ben dicía Daniel, quen coñece o Alba de Gloria de Castelao, quen coñece cantidade de persoas que foron fundamentais para contribuir a construir o noso país, a construir Galiza tal cal é hoxe, desde diferentes ámbitos, desde o mundo da poesía, desde o mundo do pensamento, desde o mundo da escultura, desde o mundo da arte, desde o mundo do humor, desde o mundo da política. É absolutamente fundamental. Eu creo que é popularización, chegada ao sistema educativo, que haxa tamén un coñecemento digital a través das redes do que significa o Panteón e, sobre todo, xa digo que se faga un esforzo importante para que o espazo estea nas debidas condicións. Se me permites, estou de acordo que os retos van a ser tamén complicados, pero ao mellor tamén convén que repasemos que pasou hasta chegar aquí, porque esa é outra historia. Nós empezamos o 5 de abril do 2024. Foi a primeira reunión. Hasta o 12 de abril do 25 non se constituíu a Fundación con escritura e con estatutos. Un ano, prácticamente. Acordádevos daquil acto que tuvemos aquí. Claro, a nivel da xente, que lentos son estes políticos, porque non arrancar con isto, pero é que detrás desto hai borrador de estatutos de aprobación. Tela. Iso non é cualquier cousa. Aí opinan, cada un ten a súa visión, a min cóllenme no medio, fala coa Iglesia, fala coa Consellería, fala co Concello, non é fácil. Depois ven outra segunda volta, que dicen dali e que dicen un lío. Escoítase mellor? Non, eu creo que se escoita mellor así. Bueno, foi todo moi complejo.
Inda quedaba outro asunto máis complexo, que era aprobalo na mesa do Parlamento e escoitar os portavoces dos grupos parlamentarios. E iso, verdad, Goretti? Tela. Porque eu salía moitas veces de falar co arzobispo e depois tiña que ir a falar contigo. E depois, no medio, eu non sabía si parar no hostal e dicir como afronto isto, porque estaba nun momento, teño que dicilo, de non saber que facer. Pero dixen, ti eres de Ourense. Hai que meterlle esa terquedad porque o proxecto ten que salir adiante. Non vou dicir que non costou moito. E tamén recoñezo que se fixeron moitísimos esforzos, moitos, e moitas cesións. Isto tamén é conveniente que se sepa. A lei deixounos un terreno moi propicio para chegar a un acordo, pero o mérito de todo isto teñen tamén as múltiples cesións que se fixeron. E eu isto quero polo en valor. E quero agradecer un traballo na sombra que non figura que é letrados, tanto os letrados do Parlamento como os letrados do Concello, como os da Iglesia, que nos desbrozaron un tema tan farragoso como é aprobar estatutos e ver como se podía encaixar todo. O Consello Consultivo, que nos dixo, solo podedes ir por aí, porque se non vades por aí, non se pode registrar. Nos orientaron ben, facendo, está aí o presidente, facendo equilibrios. O notario, o señor notario que estuvo aquí presente na acta de Constitución. Ao principio nos dixo que non se podía encaixar. Había que rebotar todo e facelo. Bueno, prácticamente o primeiro día nos dixo que tiñamos que volver a empezar. Non sei como, empezaron negociacións, eu fixen o que puiden, pero sei que alguén debeu de facer aí unha xestión e ao final se aceptou. Por lo tanto, é bo reconocer o empeño que nesto tuvo moitísima xente. E tamén o persoal do Parlamento e o persoal da Consellería que se esforzou, e aquí está o conselleiro, o Ayuntamiento, que puxo todo o que había de sí para sacar adiante este proxecto, que foi un tema moi delicado. Por iso hoxe eu quero aquí deixar constancia do meu agradecemento a todos, porque iso foi moi difícil. Hasta eu hoxe mesmo non me creo que teñamos isto pechado. Hasta aquí foi difícil, pero como ahora vamos a falar dos retos, avecínanse tamén terremotos. E imos pechar además cos retos, pero avecínanse tamén terremotos, pero iso deixámoslo para despois. Non sei se antes de pechar con ese retos, o Arcebispado e a Consellería queren incorporar tamén, non? Algún elemento máis como prioritario para dinamizar este espazo, brevemente. Non sei, o conselleiro... No, por favor. A ver, é claro, falamos xa moito do que é a necesidade de intervir neste espazo. Eso é indudable, todo o mundo pode percibirlo. Pero creo que é moi importante, díxose, pero hai que insistir. Si queremos facer que o Panteón teña cara fora unha relevancia importante, hai que facer materiales, hai que facelo chegar, hai que facelo accesible. Accesible non é poñer unha rampa, porque a veces eso parece que a accesibilidade é poñer unha rampa. Non, hai que facelo accesible intelectualmente. É dicir, na inteligencia, que sea un espacio no que un se sinta de verdad que forma parte, é dicir, non porque sexa ilustre, ou porque espere selo, sino porque houbo esos ilustres que queremos honrar. Por tanto, hai que facer unha tarefa moi importante de educación, de formación e de difusión. Eso, a memoria de actividades do ano próximo deberá ser un poquinho máis exigente. Insiste moito, non, nese aspecto, conselleiro? Si, eu deixade de disfrutar antes de que pasemos a parte dos retos, porque creo que todas as miradas apuntan a cara este lado. Sí.
deixádeme disfrutar un pouco deste momento placenteiro ata que nos poñamos deberes, que parece que será a Consellería e a Xunta que teña que asumir tamén unha parte importante en este proceso. Pero eu creo que o primeiro reto, e xa se apuntou tamén aquí, é unha cuestión formal. Non? Temos moito avanzado, efectivamente o acaba de apuntar o presidente, creo que fixo un relatorio extraordinario dos pasos que se deron nos últimos meses, que foron meses intensos, de moita negociación, de moita cesión, de moita intelixencia, creo que por parte de todos para poder chegar ata aquí, pero agora falta unha cuestión material, que é resolver a cuestión da titularidade e, digamos, facer esa incorporación deste panteón dentro do que é a cesión a propia fundación, que terá que ser o padroado, terá que ser o que xestione todo este espazo. Non? Por tanto, aí temos que seguir traballando, aínda hai moito traballo interno, pero a vez, evidentemente, non nos podemos plantar aquí. Todos entendíamos que este ano 2026 era o gran ano para relanzar a actividade de difusión, de promoción, de divulgación do que é o Panteón, non só do propio ben en sí, senón tamén de todo o que isto supón, non? De toda a historia que aquí atesoura. E para aí xa tivemos as primeiras reunións, xa temos avanzado as 4 entidades, como vai a ser o calendario de actividades que vamos a levar a cabo nos próximos meses. Xa había, ademais, por suposto que temos que respetar o traballo, o excelente traballo que fan as fundacións que representan os galegos e as galegas ilustres que temos aquí no Panteón, e, por tanto, temos que traballar de forma coordinada ca Fundación Castelao, ca Fundación Brañas, ca Fundación Rosalía de Castro, e aí hai un traballo moi intenso que por suposto, vamos a integrar e vamos a incorporar. E, ademais, eu creo que esta fundación debe ter unha actividade propia intensa. Non? E aquí vamos, outra vez, o que concluían tanto o presidente do Parlamento, a alcaldesa e don Daniel. Non temos que conseguir abrir as portas, abrir as fiestras deste Panteón de Galegas e Galegos Ilustres á sociedade galega. Só aí conseguiremos o obxectivo para o que foi creada esta fundación. Ao final, non podemos esquecer que a fundación é un instrumento. Non? Agora temos un instrumento complexo, difícil, delicado, con os seus equilibrios perfectamente definidos, pero que ese non é o obxectivo. Este seguramente non é o fin, nin debe de ser o fin en si mesmo. Isto ten que ser un medio para conseguir ese obxectivo final. Non é aquí onde temos que dotalo, ademais no que tamén temos moito traballo feito, un tema que non se comentou aquí, pero é importante, hai un plan director tamén do propio Panteón que nos vai a dirixir, que nos vai a orientar tamén sobre cales son os retos a futuro, e despois temos, dende logo, entidades que podemos dotar de sentido e de contido este gran proxecto para Galicia. Imos cunha última cuestión, imos pensar en futuro, retos, desafíos, deberes que se teñen postos como institucións que forman parte desta fundación, a ver cales son os que subliñan dende o arcebispado. Neste momento estamos xa co Concello, creo que na fase última, derradeira, espero xa definitiva, para que podamos facer a cesión, que queremos facer a cesión con toda a generosidade do mundo, para que efectivamente este lugar cumpla a súa función. Por tanto, nesa parte creo que vamos avanzando moi ben, e que eu espero que en datas, pero aquí decía o presidente do Parlamento, claro, aquí hai que contar tamén con notarios, registradores e demais, que é tamén un mundo un pouco peculiar. Entonces, neste momento, a veces, o que nos para isto, é dicir, o que nos retrasa un pouco, pero vamos xa no bo camiño, e sobre todo porque o acordo é fundamental, por tanto non hai desde esa perspectiva ningún. Pero para min o tema do reto é o reto, non vou a falar dunha actividade concreta ou dunha acción concreta. Aquí o reto ahora é, si temos claro, e témolo, si xa no momento en que aquí queda soterrada Rosalía de Castro, isto é o Panteón, vou a decirlo xa como ahora, de galegas e galegos ilustres, temos que facer que isto sea coñecido e que sea algo que estea na memoria de todos e que sea un referente para todos, que cando un ven á cidade de Santiago pense que ademais do que está entre os antiguos muros está o que está al lado mismo e ten unha significación, como é neste caso, a que se quiso dar a este lugar como lugar de referente para Galicia. E, por tanto, eso
é o que temos que traballar con todos os medios. Eu agradecía onte a María de aquí, da Voz de Galicia, por este acto, é que é fundamental, é que todo isto é moi importante, hai que falar de isto, hai que levar isto á sociedade, é que senón non se vai saber. O reto importante tamén é manter o consenso, iso é moi importante, que teñamos claro que isto é unha tarefa de todos, é que todos temos que involucrarnos na medida, lóxicamente, das posibilidades de cada quen. Pero isto é moi importante, unha tarefa de todos, é que non só as instituciones, todas as entidades sociais, pero tamén dos propios galegos que se enorgullezan por ter este espacio, por ter ilustres galegos aquí soterrados, pero por ter ilustres galegos dos que hai que facer memoria, aunque non estén aquí. Pero hai que facer en memoria. Falábamos onte precisamente, non? Que dicías a necesidade de visibilizar o que facemos hoxe a través de todas as canles de La Voz de Galicia amosando pois todo o que están comentando, non? E todo o que aquí se agocha. Conselleiro, dende a Xunta Retos. Bueno, abruma un pouco, agora entramos na parte máis, o mellor, máis concreta de que o que pretendemos, non? Con esa, como decía antes, non? Con ese medio que creamos entre todos para conseguir o obxectivo. Eu creo que igual que ata o de agora, os pasos que se foron dando foronse consolidando. Non creo que esa é unha parte importante. A veces é fundamental, eu creo que é importantísimo tamén o perfil das persoas que están ao frente dos proxectos, en este caso se deron as circunstancias para que este reto fose, digamos, maduro e fose executable e xestionable, e agora o que temos é que o primeiro reto é que seguir mantendo ese debate, ese equilibrio, que eu creo que é importante no propio padroado, creo que hai un espacio fermoso para o diálogo, é un reto importante, eu creo que aí vamos a sacar cuestións moi interesantes, e despois para min o maior reto é conseguir que este legado, que ao final que ten que ser e é o patrimonio de todos, sexamos capaces de transmitilo ás xeracións futuras, non? Falamos dos séculos pasados, onde foi tan complexo, tan difícil integrar as distintas sensibilidades, resolver as problemáticas a veces máis do día a día. Hoxe temos un escenario, creo que, de estabilidade, temos un entorno de concordia, de entendemento, e a partir de aí o que temos é que intentar seguir construindo ese escenario, non? E que, ao final, aqueles que nos sucedan, que veñan detrás, que encontren, desde logo, un proxecto de país. Eu creo que aquí todo o mundo se ten que sentir plenamente representado, todo o mundo se ten que sentir plenamente integrado, no que a programación que fagamos nos serva para poñer en valor, o que decíamos antes, non? Para que a sociedade galega coñeza de verdade esos alicerces que, ao final, permitiron construir a Galicia que hoxe somos, e utilizar tamén este espazo, o Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, como ese punto de encontro e, sobre todo, a capacidade que nos ten de proxectarnos cara ao futuro, non? Ao final, eu creo que ten que ser un símbolo de verdade de Galicia, non só no estricto senso, como poden ser outros elementos, como a bandeira, o himno, o escudo, sino que ten que ser ese símbolo de diálogo, ese símbolo de concordia, ese símbolo que nos permita entender que é moito máis o que nos une que o que nos separa, e que, ao final, xuntos, somos moito máis fortes, somos capaces de conseguir os retos que nos propoñamos de cara ao futuro. Alcaldesa. Sí, eu creo que hai unha serie de retos que son retos a curto prazo, aínda que son retos importantes, son a curto prazo. O primeiro, conseguir a cesión e facer esa cesión por parte tanto da Igrexa da Arquidiocese como do Concello á propia Fundación. Sen iso non hai nada. Niso levamos traballando meses e iso está encamiñado. Tamén quero agradecerlle a nosa asesoría xurídica, tamén a nosa secretaría, todo o traballo que leva feito xunto coa Igrexa para que isto sexa unha realidade. Segundo reto, temos que ter o regulamento de usos e de honras. Facías aquí referencia a él antes, pero temos un prazo dado que hai que cumprir e ter ese regulamento de usos e de honras para que tamén o conxunto da sociedade civil poida facer uso del, para que todo o mundo poida decir quero vir, quero facer uso, quero facer aquí este acto, e que realmente este sexa un sitio de portas abertas todos os días. E logo, aparte deses retos, que non son poucos, a curto prazo, temos un reto
máis medio prazo, que é dotalo de orzamentos, porque todo o que dicimos de que aquí haxa programación, visibilidade e rehabilitación significa que haxa compromiso orzamentario para que iso poida ser unha realidade. Así que ten que haber orzamentos, ten que haber estabilidade. Eu creo que estabilidade significa que as persoas que forman parte da comisión asesora, as persoas que están en todo o que o entramado, pois que se impliquen, que entendan que este é un camiño xa sen retorno e que, polo tanto, temos que continuar nel, que fagan propostas de dinamización e que esas propostas chegan a canta máis xente e que se faga nun elemento claro de temos que conseguir que haxa estabilidade e acordo a respecto do que levamos feito de aquí para diante. Creo que iso é importante, porque se non temos esa estabilidade é difícil. E o terceiro é compromiso. Compromiso co que significou históricamente este panteón de galegas e galegos ilustres. Compromiso coa obra, coa mensaxe, co que nos dixeron as persoas aquí soterradas a respecto da necesidade de avanzar no país porque acreditamos en nós, na nosa lingua, na nosa cultura, no noso patrimonio e porque nos sentimos orgullosas e orgullosos de telo. Entón, nese sentido, eu creo que esas cuestións son un pouco as que nos deben de marcar o camiño. Dito de maneira moi resumida, Rosalía ao morrer dixo aquelo, non? De abride a fiestra que quero ver o mar, probablemente en nome de todos, ou se podería dicir non, abride as portas que quero que nos escoiten, porque estamos aquí pechados. Que podamos abrir as portas para que todo o mundo poida escoitar justamente a voz de quen aquí está soterrado e soterrada. Presidente, escoitámolo a vostede como peche tamén con eses retos para que se cumpra todo o que está máis nesa lei. Eu, onte a noite, como sabía deste debate, anotei aquí 3 ou 4, que sei que son os que van a generar, eu dixen antes terremoto, non será un terremoto, pero xa veremos. Cesión de espacios, ese é un tema, usted sabe, eu sei, eles saben, vamos a ver como artellamos todo eso. Eu creo que ese tema necesita de xenerosidade por ambas as partes e non deixa de ser un tema complexo. O apuntaba a alcaldesa, regulamento de usos de espacio do Panteón. E aquí vai haber outra. Que se pode facer aquí, que non se pode facer. E aí hai que ter consenso. Se lle aplicamos a isto política, adiós. Polo tanto, empecemos a reflexionar. Non é pequeno, Si nos puxemos de acordo en todo e agora non sabemos o que podemos facer aquí ou non nos pomos de acordo co que podemos facer aquí, hai que ter cesións por todas as partes. Outro, regulamento de honras e protocolo ceremonial. Isto nos vai levar forzosamente a definir a ilustreza. Quen é ilustre? Non é fácil. Se aquí lle aplicamos tamén política, non vai haber ninguén ilustre. Reflexionemos. Isto é o que nos ven por o camiño, porque é fácil dicir honrar a todas as persoas que tal cual, de acordo, honrémolas. Nomes. Non, ese non porque tuvo unha vinculación, non, ese non porque tuvo... Adiós, asunto morto. Polo tanto, isto hai que dar... Estos son asuntos serios, son os que realmente nos vamos a topar. Dicía o conselleiro que a ver se... Non, os que veñen de atrás lle queda traballo tamén, xa cho digo eu, porque hai algunhas cousas que non vamos a ser posiblemente, inda que vamos a avanzar moito, hai algunhas cousas que van a requirir máis tempo. E isto vamos a ser sensatos desde este momento. Outro asunto. Preservar a xestión do patrimonio, isto, reformalo, eso é un reto, pero tamén custodiar legados, porque iso é algo que nos ven recollido na lei. E custodiar legados pois van a empezar a chegarnos asuntos moi importantes onde vamos a ter que definilos. E isto pois será outra historia, porque
Afortunadamente en Galicia temos moita xente ilustre, con moito legado, que é bo preservalo porque é historia de Galicia, pero que vamos a ver como se ordena todo eso. Estou totalmente de acordo na divulgación e a acción cultural. Isto é fundamental. Como de hoxe, abrir portas, isto hai que enseñalo, hai que difundir a través deste espacio cultura, aí sí que creo que non vamos a ter ningún punto de discordia. E por último, que a Fundación teña unha gobernanza con absoluta transparencia. Isto é necesario. Eu creo que, estando en maus do Parlamento, creo que aí se fixo unha aposta seria, porque o Parlamento é absolutamente transparente e absolutamente custodiado, porque para iso están ali todos os grupos políticos que se encargan, entre outras cousas, de controlarnos entre todos. E, polo tanto, creo que iso é fundamental. Non son retos pequenos. Concienciémonos e o que se pide é que botemos todos unha mau para sacar adiante isto que costou empezar, que nos vai a costar un pouco seguir arrancando con el, pero que se nos xuntamos e cedemos, sai adiante. Bueno, Cousas máis difíciles fixemos. Efectivamente, moito sentidiño e moita sensatez para seguir adiante. Grazas aos 4 por acompañarnos, Daniel Lorenzo, Goretti San Martín, Miguel Ángel Santalices, José López Campos. Grazas aos 4, un aplauso tamén para eles. E imos rematar co que vai ser o noso último convidado, con Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea, ex-reitor da Universidade de Santiago de Compostela, expresidente do Consello da Cultura Galega. Con el imos tamén falar de pasado, tamén de presente, xa nos adiantou que trae propostas, así que adiante, un aplauso para el. Bos días a todos e todas. Agradezo moito este convite ao Parlamento e á Voz de Galicia para participar neste acto que creo que é moi importante sobre o presente e o futuro do Panteón de Galicia e agora, como aquí xa foi dito, regulado na recente lei do Parlamento do ano 25, según explicou o seu propio presidente aquí. A min, personalmente, e como estudoso algo dos símbolos de Galicia, pois alégrame este final feliz despois de tantos anos de espera, de propostas, de opinións e a veces tamén de atrancos. Eu tuve unha oportunidade, tamén a honra, en algún tempo, de presentar no Parlamento de Galicia como presidente do Consello unha proposta, creo que bastante viable para o futuro do Panteón, e felizmente vexo que agora, con diferencias naturalmente, esas propostas están tamén recollidas na lei parlamentaria que se acaba de dicir. Eu aquí vou facer só 2 ou 3 observacións porque xa non há tempo para máis. Primeiro, sobre o que son os propios panteóns, e segundo, sobre a originalidade do panteón galego, que é o principio do que aquí estamos, e terceiro, algunhas suxestións que poden ser útiles ou non útiles neste punto. Desde logo, o panteón en si mesmo, a súa historia, e sobre todo o seu significado presente e futuro, merece, creo que, bastantes reflexións. Pero é preciso partir do punto do contexto no que os panteóns foron instituídos. Claro, os panteóns teñen que ver coa morte, naturalmente, teñen que ver coa memoria, pero foron constituídos convivindo ou afastándose, depende, de igrexas, de lugares de culto, onde se soterraban normalmente por grandes figuras, monarcas, aquí están grandes e ilustres membros da nobreza galega aquí soterrados, aquí mesmo vemos, de modo que como monumentos entre funerarios e patrióticos, os panteóns están moi expostos ás mudanzas políticas, ás mudanzas sociais e ás opinións que en todo momento pode haber sobre eles. De modo que o obxectivo final de todo o panteón, que é garantir a posteridade das figuras que acolle, non sempre é doado. Pero hai problemas en todas partes. En realidade,
o obxectivo dos panteóns foi desempeñar un papel simbólico, moitas veces considerados como lugares de memoria nacional, e non malia o seu nome de lugares de enterramento de figuras ilustres merecentes de ser, como destino canónico modelo francés, panteonizados. Pero alén do lugar das razóns invocadas, hai unha decisión institucional tomada por asambleas, tomada por parlamentos políticos, que marca o proceso. É unha opinión pública que aceita ou critica as decisións tomadas ata o punto en que se deu o caso, no caso do Panteón por antonomasia, que é o francés, de retirar algunhas cinzas que ali foran soterradas. Xa non há discusión solo sobre quen vai, senón despois de estar, se é preciso ou non preciso ou conveniente ou non conveniente, retiralo. En fin, que se é certo, seguindo a máxima de Cicerón, que a vida dos mortos é a memoria dos vivos, tamén é certo que os vivos mudan moito estas lembranzas e os panteóns teñen a veces que reflectilo. O caso de Galicia é un caso bastante orixinal, porque a creación do seu panteón foi obra da sociedade civil, foi obra de institucións non políticas en xeral, senón culturais, e, por tanto, ten un perfil desde o principio que se alonxa bastante dos panteóns que en xeral se crearon en todas partes, que foron obras de estados ou foron obra de asambleas políticas. No noso caso, as primeiras cinzas trasladadas foron as dunha poeta, Rosalía de Castro, como ben se sabe, e non as dun gran home ilustre, por máis que se dixese naquele momento que era panteón xa galegos ilustres. Pero, en fin, foi unha poeta que creo que nos define moito mellor no canto de ser un tribuno político, un mariscal de campo, unha figura que combatira nas guerras ou que fora, que, por outra parte, tampouco tiñamos. Pero se o liberalismo español creou o Panteón Nacional de Políticos Ilustres en 1837 e a Revolución Francesa creou o Panteón de Francia, o modelo máis influente en Europa, como dixen antes, o Panteón galego foi obra do rexurdimento literario e do regionalismo político, combinados entre sí, de modo que este movimento cultural e cívico, no que estaban institucións educativas de Compostela, grupos regionalistas, sociedades galegas de emigración americana, foron os que acordaron, co apoio da familia de Rosalía de Castro, é dicir, Murguía, o traslado das cinzas da poeta desde Padrón a Compostela. A idea non era só mudar de enterramento, senón era resignificar Rosalía como escritora para facer dela a pedra angular do futuro panteón. E era o primeiro paso na moderna construción dos símbolos de Galicia. Ainda non estaban fixados nin o himno, nin a bandeira, que tardaron ainda uns anos, ou décadas, en seren fixados de modo preciso. Bueno, e finalmente solo na lei do Parlamento de símbolos de hai case nada, non? De modo que a creación do Panteón forma parte dun proceso máis global, que foi moi común na época, de creación de lugares de memoria, que ao pouco tempo se continuou co monumento dos mártires de Carral, como era tamén habitual en moitos lugares de Europa da bela época. E insisto que non había daquela en Galicia un parlamento para inscribir nas súas paredes, como se fixo no Parlamento Español, por exemplo, litografías dos nomes preclaros de Galicia, que xa o denunciou Otero Pedraio, por boca de Adrián Solovio, cando pasou por Carral. Non había paredes, non había lugar onde colocar as litografías dos grandes persoeiros de Galicia, pero había ideas. Esas ideas foron as que permitiron a creación de lugares de memoria, fose o Panteón, fose Carral, fosen outros, que son, creo que, algo original en Galicia. Direi solo que, como Panteón, a iniciativa galega foi a única que naquela altura se registrou no que se chamaba globalmente a España regional, é dicir, aquela España que tiña máis ou menos conciencia de que existían diversidades lingüísticas e culturais na España da Restauración, que xa moito dicir. Pois nin en Cataluña, nin no País Vasco, houve un proceso semellante ao que tivo lugar en Galicia en 1891. A evolución do Panteón xa foi aquí contado polos que coñecen máis directamente, tanto no número de ingresados como nas visitas e apertura pública, a quen quixera entrar aquí, pois non foi, en moitos casos, especialmente feliz. Pero, en cambio, contou con ofrendas florais, con misas votivas durante moitas décadas, e nunca estivo realmente en estado de abandono, como, por exemplo, sucedeu co Panteón de España, que estivo uns 60 anos en estado de abandono.
como que a todo hai que engane neste punto, non? Os criterios seguidos para o traslado de cinzas ou o enterramento directo, que houve un caso, foron variables, pero é algo que acontece con frecuencia. Tal vez o número de soterrados no panteón pareza baixo, 6 persoas ilustres, pero en comparanza non son tan poucos. No Panteón de Francia, e volvo a comparanza, activo desde a Revolución e con un século máis de existencia do que o galego, digo que o Panteón de Francia ten 81 figuras, persoas, ilustres, como se quere chamar, dos que 6 son mulleres. Se o vemos en relación á poboación e ao traxecto histórico, pois máis ou menos o galego non é moi diferente. E a pesar de carecer dun marco normativo no que se rexer, o Panteón galego mantívose vivo e agora coa lei recén aprobada e co acordo institucional que a fixo posible, creo que collerá novos azos e adoptará novas prácticas. Despois de escoitar aos presidentes, aos responsables das institucións e tamén aos responsables dos grupos parlamentarios que aprobaron, creo que non teño nada máis que decir. Solo fazer, digamos, 2 comentarios que me foron xurdindo despois de oílos a eles nesta mañá. O primeiro, xa vin que houve discusión sobre o nome. Xosé Ramón Barreiro máis eu coordinamos un libro hai uns anos que se chamaba Símbolos de Galicia. En ese libro se incluía un texto final, asinado neste caso por Barreiro, José Ramón Barreiro, que falaba do panteón como panteón da galeguidade, que tamén vexo que aquí foi evocado nalgún punto. Eu non estou en disposición de poder decir hai que facer así ou facer asá, pero esa idea do panteón da galeguidade ou panteón de Galicia creo que é máis inclusivo que cualquier outro que se pode actuar, que se pode escoller, ainda que o escollido naturalmente é inclusivo tamén. E logo, outro punto que me parece tamén foi evocado aquí e que parece que vai presentar bastantes dificultades, que non só como dispoñer este espacio, como arreglalo e todas esas cousas, senón como regular, e como regular sobre todo as persoas que van a entrar ou que poden entrar no futuro no Panteón. Neste sentido, hai un punto moi importante que avanza a lei, que é que xa non se van facer enterramentos aquí. Fixo só unha vez, fixo un enterramento, que foi o caso da Sorei, o resto foron traslados. Non sei se farán traslados ou non, se hai enterramentos directos ou non. En todo caso, a sociedade actual vai por unha vía de non facer xa enterramentos ou traslados. En todo caso, algo hai que facer. Nese punto, a min pareceme que sería oportuno considerar este espacio co Parque de Bonaval como un conxunto e xestionalo de forma conxuntamente e camiñar na dirección de manter Panteón e crear tamén un espazo memorial. Un espazo memorial que se poda soportar con lápidas, con nomes, non con sepulturas. E que este espacio memorial podría ser unha especie de lección en espazo aberto de historia, de cultura de Galicia, moito máis fácil de cuidar, quizá, e tamén con máis posibilidades de converxer nas ideas que coa discusión sobre unha persona que debe ser trasladada ou non ser trasladada. En este punto, creo que temos, xa foi quizá aquí evocado, non sei se por Daniel Lorenzo, o texto Alba de Gloria de Castelao. Ese é un testamento. E xa que estamos nun lugar de enterramentos e de morte, un testamento moi importante. En ese testamento hai 64 nomes que son evocados como figuras principais da historia de Galicia. Non podíamos imaginar que no espazo externo a esta igrexa, a este lugar, no Parque do Bonaval ou aquí detrás, colocar polo menos estes 64 nomes que, designados por Castelao, creo que concitarían bastante converxencia social, política e intelectual. Ou incluso, sin ir tan lonxe, por exemplo, as 18 xarras que diseñou no Castro de Sada, Luis Seoane, pensadas para vender nas bazares galegos a historia de Galicia, esas 18 xarras que representan a 18 figuras importantísimas da historia de Galicia, podían ser tamén musealizables e colocadas aquí. De modo que, dito todo isto, a mí só me queda agradecer de novo esta oportunidade, felicitar ao Parlamento e as súas forzas políticas porque chegaran a este acordo e, sobre todo, desexar
que no futuro teñamos o que estamos soñando. É dicir, un panteón que sexa visitable, un espazo memorial que sexa representativo e é un lugar que sexa aceptado pola sociedade non só galega, sino por todos os visitantes que ten Santiago e que aquí podrán ver todo o que fomos, o que somos e o que queremos ser no futuro. Moitas gracias. Bueno, pois agradecidos nós, señor Villares, e a todos os que nos acompañaron, grazas a todos pola súa presenza, polas súas aportacións, grazas ao público e grazas tamén aos seguidores da Voz de Galicia que estiveron aí do outro lado. Pola nosa banda, despedímonos con este agradecemento, grazas por acompañarnos e moi bons días.